Bos días. Comezamos hoxe con esta sección de deportes sobre os Xogos Olímpicos de Moscú. Pero antes queremos facer mención da horrible suceso que ocorreu fai 8 anos nos Xogos Olímpicos de Múnich, do cal nos falará o noso compañeiro Xosé Antón. Bos días, Xosé Antón. Bos días, Óscar. Hoxe imos falar sobre o terrible suceso que aconteceu durante o 1972. Este atentado levou por diante a varias persoas de diferentes países, da que vos vamos poñer unhas imaxes estremecedoras nestes momentos. ¡Mustafa! ¡Gol! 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 ¡Me cago en la ¡Gol! ¡Gol! Impresionante. Nunca había visto unas imágenes tan estremecedoras. Pero bueno, la vida sigue. Ahora hablaremos sobre los boicots durante esas Olimpiadas, de los que tenemos unas imágenes exclusivas del cómo se apagó la antorcha olímpica. En esta dirección tendrás el dinero. Ya sabes lo que tienes que hacer. Gracias. ¡Ay! ¡Ah! ¡Ah! ¡Oh! ¡Espera! ¡Ah! ¡Quieto! ¡Oh! ¡Toma! ¡Oh! ¡Toma! ¡Toma! Despois destas imáxenes imos falar sobre a batalla de Muguruza, un tema que tratará o meu compañeiro Diego de Matos Castro. Bos días. Bos días, Xosé Antonio. Imos a falar sobre a batalla de Hamburgo, que foi un transcurso dun encontro entre as dúas Alemanias, a republicana e a democrática, que por sorpresa acabou gañando a republicana por un resultado de 0-3. E ahora imos a poñervos estas imáxenes do transcurso do partido. Saca dentro aí, veña. 0-2, veña. Va, que acaba o partido, queda pouco xa. ¡Oh! ¡Árbitro! ¡Ganamos! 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 Despois deste encontro de grande partitividade e de xogo limpo, acaba hoxe o noso informativo. Ata mañán e boas noites. Boas noites, Xosé Antón. Antonio, como estiveron? Bos días, como. Bos días, comeza hoxe esta sección de deportes sobre os Xogos Olímpicos de Moscú. Pero antes queremos recordar o horrible suceso que ocurriu fai 8 anos nas Olimpiadas de Múnich, do cal nos falará o noso compañeiro Xosé Antón. Bos días. Bos días, Xosé Antón. Risa. Mustafa! Ai, que joder! Bueno, despois destas imaxes, ahora imos falar sobre a batalla de Hamburgo, un tema que tratará Leonardo Castro, o meu compañeiro. Bos días. Bos días, Xosé Ramón. Hola, bos días. Imos a falar sobre a batalla de Hamburgo, na que o suceso principal Bueno, despois destas imaxes, imos falar sobre a batalla de Hamburgo, na que vos vai falar o meu compañeiro Leonardo Castro. Bo día, Xosé Antonio. Bos días. Imos a falar sobre a batalla de Hamburgo, na que o suceso principal foi o transcurso do partido entre as dúas Alemanias, a republicana e a democrática. Bos días. Comezo hoxe esta sección de deportes da cal falaremos dos Xogos Olímpicos de Moscú. Pero antes queremos facer mención do horrible suceso que ocorreu fai 8 anos nas Olimpiadas de Múnich, da cal nos falará o noso compañeiro Xosé Antón. Bos días. Bos días. Comeza hoxe este trágico día que integrou moitos xeito de alegría. Confundiste, Corre, non, tío. non podes dicir que comeza hoxe. Eh! Comezará. Bueno, despois destas imaxes imos falar sobre a batalla de Hamburgo, un tema que tratará o meu compañeiro Diego López. Bos días. Joder, puto Toño Espacio. Bueno, despois destas imaxes imos falar sobre a batalla de... Tío! Bueno, despois destas imaxes imos falar sobre a batalla de Hamburgo, un tema que tratará o meu compañeiro Diego Ramos Castro. Bos días, Xosé Antonio. Bos días, Diego. Imos a falar sobre a batalla de Hamburgo, que consistiu nun partido entre as dúas Alemanias, a republicana e a democrática, na que finalmente, por desgraza de Alemania, acabou perdendo... Que Alemania? Somos dos Alemania, non decir Alemania. Tío, é que Alex Pisa, joder. Non me jodas. Bueno, despois das imaxes imos a falar sobre a batalla de Hamburgo, un tema que tratará o meu compañeiro Diego Ramos Castro. Bos días. Bos días, Xosé Antonio. Pois imos a falar da batalla de Hamburgo, que consistiu nun encontro que disputaron as dúas Alemanias, a federal e democrática, que finalmente acabou gañando a republicana. Mierda! Dixen a federal e a democrática. Mierda, joder! Dios! Va, que vamos, hostia! Bueno, despois destas imáxenes imos vos falar sobre a batalla de Hamburgo, un tema que tratará o meu compañeiro Diego de Matos Castro. Bos días, Xosé Antonio. Bos días. Bos días. Imos a falar... Nada, xente nova leña verde, todo bume. Bueno, despois destas imáxenes imos vos falar sobre a batalla de Hamburgo, un tema que tratará o meu compañeiro Diego de Matos Castro. Bos días. Bos días, Xosé Antonio. Imos a tratar sobre a batalla de Hamburgo, que consistiu nun encontro entre as dúas Alemanias, a republicana e a democrática, que finalmente, por sorpresa, acabou gañando a republicana por un resultado de 0-3. Es imágenes que? ¡Gilipollas! Ímonos... <laughs> Veña, pero vamos, a mí me pasa. Bueno, despois das imáxenes imos vos falar sobre a batalla de Hamburgo, un tema que tratará o meu compañeiro Diego de Matos Castro. Bos días. Bos días, Xosé Antonio. Ai, tomar por el culo, xa che digo. Joder, tío. É que... Tonto! Impresionante.